Outro ano máis, o Club de Remo Cabo de Cruz prepárase para competir na máxima competición do remo a nivel nacional. Este ano farao ademais por partida dobre. A embarcación masculina na Liga Euskolabel sumarase este ano a traíña feminina na Euskotren, sendo ademais o único barco galego nesta competición. Dende o club oirense móstranse cautos, aínda que as expectativas son moi positivas. As expectativas que nos marcamos, evidentemente, sempre se di o non descender, pero o equipo non lle chega, non é suficiente para todo o esforzo, para todo o traballo que hai durante todo o ano, tanto para un equipo como para outro. Recordamos que hai un equipo na Euskotren e outro na Euskolabel, e os dous equipos teñen gana de sempre superarse, dar un pouquiño máis. Intentaremos pelexar por o posto parecido do ano pasado, porque, evidentemente, non solamente cambiaron as nosas condicións, sino que tamén cambiaron as dos outros equipos. Penso que ambas as dúas plantillas están bastante ben, pero vai a depender tamén de como levemos as regatas, a cabeza tamén vai a influir, como o ánimo, e evidentemente tamén como este o rival. Somos, ao final, o Cabo de Cruz, non somos grandes equipos e temos que tamén saber cal é o noso sitio. Simplemente aspirar ao máis alto que poidamos. Na embarcación masculina houbo este ano bastantes cambios, aínda que no club confían en poder igualar cando menos o sexto posto acadado pasado ano. Houbo bastantes baixas que tamén se supliron con novas altas. Eu penso que a relación peso-potencia do barco mellorou, a pesar de todo, pero como xa dixen, cada ano cambia tamén o rival e hai que esperar a ver como están os rivales tamén. Galicia acollerá este ano un total de catro regatas. As dúas primeiras abrirán xa a competición. O día 29 de xuño coa disputa da oitava bandeira Cidade da Coruña. O día 30 coa terceira bandeira Concello de Bueu. As outras dúas citas terán protagonismo no Barbanza. Será a fin de semana do 20 e do 21 de xullo, coa celebración da segunda bandeira Barbanza Arousa en Ribeira e a 34 bandeira Concello de Boiro, respectivamente.